Mentras estou facendo a presentación, pido aos actores que se senten na primeira fila, se vayan sentando, están terminando de facer os seus cambios de última hora, preparando todos, os dous grupos de teatro, o grupo infantil no Tretuxe, que é o que está entrando agora, que é o que actuará en primeiro lugar, e o grupo dos maiores Vagalume, que representan agora e despois no Nadal van a representar no Auditorio de Lalín e nas dúas residencias, como xa é tradición. E a parte tamén será o estreno da segunda longametraxe da escola, que será a película da obra que van representar en segunda parte. É dicir, primeiro se vai facer a obra de No Tretuxe, coa obra Por día señora Banqueira, isto é un banco en decadencia, como podedes comprobar, e despois de domingo a domingo, que é a obra na que se vai facer este martes, vanse dedicar na parroquia de Soutullo. En Soutullo, nun lavadeiro, un ambiente, bueno, un lugar magnífico. Podedes ir pasando, por favor. Vamos a gravar a segunda longametraxe, que é o guión da obra que van a representar despois, e que vai quedar, eu creo, que fantástico. Entonces, en Nadal estrenarán a película e tamén representarán nas residencias e no Auditorio de Vilatuxe. Están moi nerviosos, para o grupo no Tretuxe é a súa primeira experiencia, para moitos deles, ou para prácticamente todos. E o resto, pois xa teñen do ano pasado a representación que fixeron, que estuvo moi ben, e para outros é a súa primeira experiencia tamén. Por lo tanto, están moi nerviosos, son a terceira xeración dos grupos de teatro de Vilatuxe dende hai 17 anos, e estos son os novos. E merece un aplauso moi grande. Vamos a dar ese aplauso. Primeiramente, no Tretuxe, coa obra Por día señora Banqueira, e de seguido cerraremos as cortinas para poñer o decorado, que vamos a poñer un lavadeiro, unha cousa loca. Vamos a poñer un lavadeiro e vamos a ambientalo na Galicia dos anos 50, aproximadamente. Unha historia peculiar que pasaba aínda, había ramalazos dos acontecementos que pasaban naquela época. E despois, xusto despois de que terminen eles, dúas das nosas cantantes van a facer unha canción a capela, e xa despois suben os dous grupos e facemos unha despedida conxunta. Moitas gracias a todos e que empece o espectáculo! Agardo que a directora do banco non veña hoxe por aquí. Así traballa máis tranquila. Sempre me han de criticar o que fago ou non fago por os clientes. Bos días, señora Banqueira. Bos días, que te trae por aquí? Viña a mercar un libro de patatas, non lle digo. Viña que me dan esas cartas que recibí por mando de traballo este mes. Veña logo, se para iso estamos. Cantos cartos son? Son de 3.000 euros, nada máis e nada menos. Veña logo, vou tos guardar na súa conta. Así mesmo. Un para vostede e todo para mí. Para vostede! Quero que os cartos buscar de banco, non vostede. Son para o banco, non para vostede. Quede tranquila, se os gardo ben eu. Digo, se os garda ben o banco. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. E bo día, señora Banqueira. Vaya,
Pois non lle me quedan billetes de 5 euros. Desese outra cantidade ou doulle en moedas. Pois entón, deme 50 céntimos de euro. En billete, por favor. Iso é imposible, diso non hai. Pero logo que ten aquí. Teño cartos, señora, cartos. Pero logo porque non me dá o que lle pide. Mire, eu non teño o que vostede pide. Por que non vai mirar se teñen eses cartos alá, no Banco Biosbaldo, que está máis alá do cabo da rúa? Gracias, señora banqueira. E a ver se surtimos este banco, que non entende nada. Xa está aquí a supernena. Onde vai o ladrón? Atraparei. Pero outra volta, está vostede paga, que aquí nunca rouba. Sen insultar, que eu a vostede non lle chamo botagomas de borrar. Non se preocupe. Chan, a supernena contra ladróns. Bos días, señora banqueira. Veño para deixar estes cartos, se me é tan amable. Todo o que sexa coller, digo que todo sexa para que vostede aforre. Cantos cartos son? Son 3.000 euros. Aí está. Ui, pero este está todo roto. Non sei se lle vai valer. Está a piques de partirse en dous. Iso ten toda a solución. Soy moi inteligente. No colegio chamamos moita cabecetera. Penso moito. Sabe vostede? Un para vostede, este outro para outro. Cantos cartos tiñas agora, Fernando? Pois, contando con este ingreso que acaba de facer, imos ver 3.000 euros en total. Sí. Que bárbaro, que maneira de furar. Que ten cabeza. Que teña un bo día, cabeza. Digo, cabaleiro, cabaleiro. Pero que lle pasa a xente esta mañá? Para que logo digan como o traballo non é duro. Xa te teño, ladrón. Onde vai o ladrón? Pero isto é unha broma ou que? Tomáchela comigo, saca de aí, anda. Estás algo comigo. Por eso son chan, a supernena. Hai días que non me debía ter esa casa. Bos días. Veño para resolver de inglés esta mañá, que non lhe sentís. Deixe ver. Sanchís? Pois non teño nada. Sabes o apelido? Claro, é un vecino. Sanchís, Ruiz, Puchis. Pois non figura ningún ingreso esta mañá con ese nome. Vaya muller, dixeron que trouxeran aquí, xusto despois de romper a pena por 3 partes. Teño unha tos contaxiosísima. Fáleme máis que atrás que vou contaxar. Imos ver. Como van traer alguén aquí con unha perna acabada de romper? Eu non lle sei, ingresaron para curarlle a perna. Pero como ainda non había licencia no hospital, dixeron que trouxeran a un banco. Ese sacaron do hospital, así que supoño que... Estará sentado tumbado nun banco, en urxencias, nos de madeira, non nun banco de ingresar cartos. Pero aquí non se pagan ingresos. Ingresamos cartos, señora, cartos. Non se pone así, que sempre cartos e
Xa estou aquí, non me veña con que non hai ladróns aquí, eu levo a vostede a comisaría. Ten unha pinta de ladroa... Pero bueno, basta xa. Queres ir salvar a Piolín do gato maloso de Silvestre? Está a piques de abrirse unha gallola mentres a velliña foi ao súper. Como? Teño que salvar a Piolín. O deber chama chacharachan a supernena. Bos días, señora Banqueira. Teño para sacar as cartas que teño aquí guardadas. Ben, e canto é de sacar? Déixeme que faga a conta. 5 máis vamos 10, máis 20, menos o 5 por 100, 1, 2, 3, 4, 5 para min, e o resto por se fai falta. Non vai a ser. Máis vale que sobre ca que falte. Xa está. Gustaríame sacar 3.000 euros. 3.000 euros. Sí, son para mercar rentas e facerlle cocida ao meu manual. Pero moitos cartos son buenos veces de nada. Olha, que son os mellores da comarca. Ademais, o que fago con os cartos é cousa miña. Deus e asunto rematado. Vale, vale, o cliente sempre ten razón. Aquí ten os seus 3.000 euros. É así. Un para vostede, esto outro para o banco. Gracias, por decir algo. E a ver se sortimos este banco, que non entende nada, muller. Xa está aquí a supernena. Fora, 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 fora. Son a supernena. Que vou aí, oíches? Ambiente hostil, superfuxida. Non há. Menos mal que xa hora do almorzo, que senón... Bos días, señora Banqueira. Bos días, desculpe. Pero como os vai estar desculpada? Faltaría máis. Grazas, que desexa? Veño a roubar. Ai, Jesús, María e Xosé, un ladrón aquí no meu banco, non me mate, por favor, non me mate, polos fillos que ainda non teño, pero que algún día terei cando case, por favor, non me mate. Deme todos os cartos que teña. Axiña parda. Eu doullos, pero non me chame parva que son euros. Aquí ten 1.000 euros, non lle teño máis. 1.000 euros? Non, pois 1.000 euros está de locura. Ata lá unha burriña. Ai, Jesús, agora sí que tiña que estar aí a super parva esa. Menos mal que amañei para que me quedaran 2.000 euros, que senón... Bos días, Barbadetas. Veño a roubar este banco. Dame todo o que teñas. Non me mate, que teño 12 fillas. Vale, e das de comer as 12. Non, ás 3 da tarde que é cando pecho o banco. Para pagar o frío. E vale, ese que foi a barba eran os serviños. Eu doullos, pero non se enfade. É todo o que teño, non lle me ven a boa hora. Trae para aquí. Irei mañana, que como non teño máis cartas, vas a ver que comer la con un greso nas orellas. Entendides, caramba? Vale, pero non se enfade. Ata mañá. Oxe, o que hai que durar. Menos mal que amañei para que me quedaran 1.000 euros, que senón... Despois ven a directora do banco e que lle digo? Pensará que estou de la casa e destilgame, pero eso sí, non llos vou entregar a ninguén. Más arriba, este me atraco. Dame todos os cartos que teñas. Que non llos dou, ala. Tome, 1.000 euros, non teño máis, tome. Quere que lle faga algún recibiño igual? Non sexas parca. Ui, que leña, que son euros. Non me importa. Bueno, vale. Son a supernena. Onde vai o ladrón? Por fin chegas en tempo e serves para algo. Veña, imos
entrar na escola. Chacharachán, chachán, son a supernena. Tío, que é ese? Chacharachán, chachán, super castigada. Veña, dime para casa, que hoxe quedas en ver Doraemon. Isto é un forno de escola. Viñeron 3 ladróns e levaron todos os cartos que tiña hoxe. Non se preocupe, pillaremos os ladróns antes de xantar. Pois apure que eu xanto moi cedo. Non se preocupe, para iso está a policía. O que me faltaba, a directora do banco. Bos días, Euloxia. Bos días, Que rara estás hoxe? Que che pasa? Dícenche que non vamos dar as pizzas de 4 beijos con gaseosa. Que non che fai ben. Euloxia. Euloxia! Euloxia! Bos días, señora directora do banco. Que lle trae por aquí? Tío, dixetes, son a directora do banco e venho para ver se fixemos partidos hoxe. Sí, digo non, digo sí, digo non. Mellor non digas nada e imos ver o que te sei, Euloxia. Aí, Aí, aí. aí. Non sei. Que deixa de comer a mano se lembro que te sei, Euloxia? Non me lle toca un nada, palhaça. Vale, confeso, viñeron 3 ladróns e levaron todos os cartos que tiña hoxe. E un deles resultou ser a Naira Supernena. Ladróns, nadie supernena, de que falas? O que pasa é que viñan os clientes e como estaban dormindo, marcharon ao automatizar os seus partidos. Non era total. Aquel que vai ao banco hasta hora de xastar e puxa en mundo. Euloxia, está despedido. Despedida. É co que traballo neste banco durando xente de todo. Isto non pode ser. Que será de mí? Onde irei? Xa está, señora Orqueira, atrapamos os ladróns e os seus cartos roubados. Aquí os temos. 10.000 euros. 5 máis 5, 10. Increíble, verdade? Atrapamos os ladróns. Recuperamos todos os seus cartos roubados. Ladróns que non tirei, sabe usted? Estamos para servir, señora Orqueira. Ata outra. Con que estou despedida,
non, señor director do banco, pois aquí lle deixo os seus 3.000 euros. Que co resto vou festexar unhas merecidas vacacións na praia. Adeus, moi bons.